aquí todo. Vamos alá. Moi boa tarde, a ver, quen me anda por aquí polo mundo este? Moi boas. Ao mellor vai todo o mundo na playa, que tamén pode ser posible, porque como levamos tanto tempo de mal tempo e agora empezou a quentar o soliño, pois posiblemente tea xente na playa ou a tomar o helado por aí. En tal caso tamén marcho eu, si non ven ninguén. Esperamos un pouquiño, alguén ha de vir, que estou segura que alguén ha de vir. O que pasa que, claro, como se fixo tan bo día, penso que foi o primeiro día que fixo bo tempo, alo menos por aquí, porque non sei no resto dos sitios ou así, pero, bueno, a ver se me ides contando. A ver quen anda por aquí. Hola, que tal? Quen eres? Espera, deixa poñer as gafas. Hola, Nieves, que tal? Nieves, Cristian. Que tal, Cristian? Hola, moi boa tarde. Que tal, como vamos? Hola, María Dolores. Xa dixía eu, pero logo esta xente marchou toda claro, á playa, a tomar o café. Moi boa tarde desde Asturias. Petóns, biquín. Ai, non, que iso é outro lado, xa me lío. Hola, María Ajeitos. Hola, que tal? Hola, moi boas. Ana Filgueira, hola, que tal? Tocalla, que tal? Moi boa tarde, Carla, desde Portugal. Hola, Carla, que tal? Desde Portugal, moi boa tarde a todo o mundo. Hola, María del Carmen Gómez, María Fernández, hola, desde Gijón, María Dolores, Emilia. E dixo eu, que tal está o tempo por aí? Porque aquí levamos, deixou de chover aínda fai 4 ou 5 días, fixo moitísimo nordeste, moitísimo vento, tremendo vento que está rompendo todo na horta. Que tal está o tempo por aí? Contádeme que tal. Hola, que tal? Casa María Carballeda, que tal? Moi boa tarde. Calquera pronuncia ese nombre, desde Vigo. Moi boa tarde. O meu foi o primeiro, o teu foi o primeiro like. Xente, moi mal, tendes que dar o like, que só hai 9 dedos para arriba, así que buscade o me gusta, porque ha de estar por aí pola pantalliña, e dadelle ao me gusta. Ai, que justo, que xa hai 50 e pico de persoas. Carla, que tal, Valladolid? Moito vento, tamén aquí, María, eu penso que é por toda España, o sea, por toda a península, vento nordeste. Tuven que ir a amarrar as cousas desde Miami. Hola, desde Miami, Ibet Fuentes. Pois encantadísima, moi boa tarde, tarde noitiña xa. María Fernández, Conchi, aquí está lloviendo. Donde eres, Conchi? De onde eres, Conchi Monge? Donde está chovendo? Eu pensei que xa acabara de chover, que xa non iba a chover máis. Pero dime, por favor, desde onde eres? Desde onde está chovendo? Que eu pensei que hoxe non chovía en ningún sitio. Bueno, non vin tampouco o telediario nin nada deso, pero... Vitoria, hola, Nusca, por Coruña tamén moito nordés. Sí, aquí tamén moitísimo. E uns ventos, mi madre, tan fuertes, xa non o que seca, que se arregla todo regando, pero... hai que ir a amarrar as plantas, hai que volver a amarrar cousas que romperonme plantas co vento. É tremendo. Hola, boa tarde. Hoxe o primeiro chapuzón na piscina, moito calor. Ai, pois eu fui dar á playa, ainda cheguei fai un pouquiño. Aquí a playa estaba moi fría a agua, pero, bueno, a min gústame moi fría a agua daqui do mar, a min gústame así. Aquí con calor, pero nublado, en Miami. Aquí fai calor, pero fai moitísimo vento. Como te olvides, Vitoria, Conchi Monge? Que queres? Non me acordo todo. Hola, moi boa, Saldara, que tal? Dende Madroa, desde Vigo, que tal? Supoño que aí en Vigo tamén será un vento tremendo, terrible. José Luís, dinos desde Buenos Aires. Os aires aquí tamén son bons, pero son moi fríos e moi secos. Este nordés. Aquí estou eu, firme como un ollo de vidro. Que tal? Moito calor, xentiño do mundo enteiro, acordádevos de darlle, por favor, que se chegou Fátima, que é a miña secre que vai vigilando a xente que non lle dá o like, e os que se portan mal botamos fora.
Que non, home, que é mentira, pero dadelle ao like, porfa, que non costa nada. Bueno, estaba agardando os meus animales e vin a toda leche, fai moito calor en Cabral, pero hoxe non fai tanto aire. Ah, pois que suerte, porque aquí sigue facendo moito vento e leva, penso que leva 4 días, ou así, facendo vento sin parar. Pero bueno, é o normal, cando hai o nordés así, claro, fai 4, 5, 6 días. Non tengo que volver a plantar tomates. Tens que volver a plantalos. Mira, Rosa, non sei de onde é, por que se estropearon logo? Colleronche a peste? É que este mes de maio foi aterrador para as nosas hortas, para os nosos balcóns ou onde teñades vos plantadas as vosas plantiñas, porque choveu moito, demasiada humedad. E claro, en maio xa fai calor, porque a temperatura está aí, estropeouse todo, que rabia. Pero bueno, ainda hai tomates a vender, porque che direi que eu xa mañán fun a un mercadillo, aí a Padrón, e ainda vendían tomates como se fora marzo. O sea, tomates e pimentos había a vender. Así que tarde de todo non vas, porque como en maio fixo tan mal tempo, en junio ha de ir ben. Planta outra vez os tomates que chan de ir ben. De feito, acabo de sair do xardín para comprobalo e non sopra nada. Ah, que guai! Joder! Pois eu non sei, aquí... A ver, ao mellor tamén calmou agora, porque antes ao mediodía tamén calmou un pouquiño e depois volveu a arrancar con vento. Non como os destes días, pero esta noite tamén lle chegou. En Pontevedra. Está chovendo ahora mesmo en Pontevedra, Rosa María? En serio? Eu pensei que acabara de chover Pontevedra aquí ao lado. Madre mía, pois non sabía. Concepción, dime que é a miña admiradora número 1. Vou ter que facer un ranking de admiradoras número 1, porque teño moitas. Teño moitas admiradoras. En tal caso, mándoche un bico con sesión. Para min é un placer ter moitas admiradoras número 1, aínda que esteades todas no puesto número 1, váleme tamén igual. Hola, Pilar do Campo, Crixia Andes do Jaliñeiro. Teño que ir ao Jaliñeiro, Teño que ir a visitar ese monte, eu. Ten que estar ben bonito. Vino outro día na tele, non sei por que saleu un reportaje, un señor que tamén estaba desde o Jaliñeiro e mostraba así unhas vistas chulísimas. Así que teño que ir. Aquí en Salceda, pouco vento. Salceda de Caselas. Aquí en Pazos, o peor a mañán e o atardecer, sopla forte, sí. Pero bueno, hola, Nusca, a borralla dos pellets, sí, vai ben para a horta e para as plantiñas, sí. A ver, non mira que os pellets sean de boa calidad, quero dicir, os pellets non veñen sendo máis que serrín de madeira prensada, a non ser que lle boten algún tipo de combustible mezclado para que combustione mellor ou para que se acabe antes e teñas que comprar máis e máis. Pero, bueno, tenémonos que fiar do que pon na etiqueta. Si che pon que é só o serrín prensado, o dos peles tamén vale para abonar a horta, o sea, para axudarlle a fertilizala. Non, lo que pasa é que foi demasiada lluvia, ya que tuvimos, se me estropearon os tomates, pero nada, esta semana tengo pensado volver a poner outra plantación. Pois ponos, Rosa, porque vas a tempo, seguro. Alicia estaba recordando, que me parece genial, o do dedo. Pero, bueno, eu vexo 52 me gusta, aínda que vexo 65 personas, así que non está tan mal, o sea, casi todo o mundo lle está dando like. Eso está genial. Tamén teño que poñer tomates de novo, queimaron se co sol. Ah, rechispa. Bueno, pois nada, ainda ides a tempo, estades no último, estades xa, como digamos, na última oportunidade, porque xa estamos en junio, entón, pero bueno, podedelos plantar aínda. Teño fixales cargadiño de froito, pero vanse pondo as follas moi amarillas e caen. Pode ser aldara, telo ben fertilizado, porque o fixalis, cando empeza a botar moito froito, date conta que ten que darlle de comer a moitísimo, porque eu sei cando bota moito froito, ponse cruñado, ten fruta por todo. Entón, é unha planta que necesita fertilizante. E, como choveu tantísimo, imaginádevos, se chove demasiado, este mes de marzo choveu moito, a chuvia o que fai é
drenar, non? Fai como unha especie de lixiviado e vai como colándose pola terra, claro. A terra vaina absorbendo para baixo e arrastra subterráneamente, non? Entón, como choveu tanto, se tiña desfertilizado a terra, ese cacho de terra que con tanta chuvia quedou como lavada. É como se puxerades unha prenda a lavar no río, de tanto pasar de agua, límpase. Pois á terra tamén lle pasou unha cousa así moi parecida. Entón, este mes, xa que deixou de chover, vamos a ter que volver a fertilizar a terra. Olvidarnos do que fixemos nela en febreiro ou marzo ou non, en abril, cando foi que plantamos todo, que todo o mundo abona e fertiliza, pero como choveu tanto, posiblemente a terra estea lavada, que xa non teña os nutrientes que nós pensamos que iba a ter, porque se há demasiada chuvia, a agua lava a terra. Entón, o que vamos a facer é volver a fertilizar. Que pasa? Que cando plantas as plantas, ti fas ou podes facer un caballón, un rego, non, digamos, onde vas a poñer as plantas e onde pos tamén o teu fertilizante, o que lle suelas botar, fertilizante, o teu abono ou o que lle botes, non? E agora, claro, xa están as plantas plantadiñas e non podemos facer o mismo para abonar a terra, para fertilizala. Entón, un sistema que hai así para axudarlle agora mismo, refiérome ao jardín e tamén a calquera cousa da horta, porque os jardíns pasalle o mismo. Se tiñamos fertilizadas as nosas plantas, vai a pasar que como choveu tanto, a terra está lambida, limpa, de tanta agua que pasou por ela, de tanta agua que drenou, o fertilizante marchou tamén. Entón, o que podemos facer é, se tendes humus de lombriz, humus de miñocas, ou mismo compost, se queredes ou así, ou se tendes, por exemplo, algún tipo de pero ten que estar moi madura, de caca de cabalo, por exemplo, pero xa madurada, podemos coller eso e botalo nun caldeiro con agua. Entón, remexemos e deixamos que repouse. A agua vai a quedar turbia, vai a quedar sucia, pero nela van a quedar os microorganismos e os nutrientes que ten a cousa que fixemos unha especie de té, non? Digamos. E con esa agua vamos a regar. Podemos regar un pouco ca manqueira e despois aportarlle eso. Ou mezclar esa especie de té con agua e regar con eso, porque lle vamos a axudar moitísimo ás plantas, tanto da horta como do jardín. Porque, como me dicía, creo que era Aldara a que me dicía que, sí, que tiña os fixales cas follas moi amarillas. Posiblemente sea que, claro, como está co froito, está encargando toda a súa energía para darlle de comer a eses frutos, para maduralos, para axudarlles a crecer, e na terra onde ten as raíces quedou sin fertilizantes porque choveu demasiado. Haille que axudar un extra de fertilizantes que non lle falte agua, molladiño. Nusca, porfa, tens que facer un vídeo sobre ervas aromáticas. Tes moita razón, María. Sí. A ver, agora que me di aquí Manolo tamén, pois eu hoxe, Nusca, eu levei kibis para poñer. Pero, bueno, este ano non che van a dar. Sería un milagro tal, pero, bueno, este ano aséntanse e para o ano xa vas a ter. Desde Barcelona, Ana, he plantado mi primer huerto en terraza. Me ayudas mucho, que guai! Pois, Ana, cando queiras facerme calquera pregunta, non ten que ser exclusivamente aquí no directo, podes buscar calquera outro vídeo, en calquera vídeo que teña en YouTube, e podes... que calor fai agora, ia coller unha pinza, non sei onde teño unha pinza. E podesme facer calquera pregunta ou duda que teñas en calquera vídeo. E así, se che pode axudar, axúdoche. Vuelvo a preguntar. Bien, Ana, así me gusta. ¿Qué plantas al lado de los tomates? Yo estoy plantando tajetes, muy bien, ahora mismo en Asturias, mientras te escucho. Muy bien. Ana, tajetes es una fabulosa opción. Ahora, hai algo que eu nunca plantaría entre os tomates, pero como sei que hai moitas persoas que fan vídeos en YouTube, así como a mí, logo, que son creadoras de contenido, que din
moitísimo, porque eu vexo moitísimos vídeos así, que me parece tan... non sei, non está ben, para min non está ben e vou vos explicar o porqué. Hai xente, moitísima xente, que vos recomenda que plantedes o que se chama o trío ensalada, que é tomates, debaixo dos tomates, lechuga e cebola, que eles din que fan unha simbiosis perfecta e que se axudan moito así entre eles. Para mí son os tres peores cultivos para mezclar. Os peores. E vou vos explicar o porqué. Creo que só teño explicado en máis vídeos, pero non me cansarei de dicilo, porque como hai moita xente que di que é buenísimo, eu vou vos a dicir o porqué non é bo, é malo. Por qué? Mirade, os tomates, cando faz unha asociación de cultivos, o sea, que asocias un cultivo con outro, é porque ese cultivo diferente vaise a beneficiar do cultivo do lado, ou porque este cultivo non vai a absorber os mesmos nutrientes que este outro cultivo, entón poden vivir ben en simbiosis. Ou tamén que o cultivo que pos, o que non pode pasar nunca é que uns entorpezan a outros. Entón, a terceira cousa sería que os cultivos que pos non se entorpecen á hora de crecer e expandirse. Que pasa co trío este que tanto recomenda a xente, que é tomates, cebolas e lechuga? Vamos a ver. Ti plantas un tomate. Cando plantas un tomate é chiquitín, pode ser moi pequeniño, incluso así de pequeniño. E que pasa? Que o tomate, cando está alto, cando ten máis dun metro de altura e ten unha envergadura tremenda, todo con follas, flores, frutos e así, se vos fijades, calquera tipo de tomate, uns máis que outro, pero calquera tipo de tomate, as súas raíces van a ser casi superficiales, van a estar moi a derriba. De feito, se non tes coidado e regas con moita forza, as raíces dos tomates quedan a derriba, vense a simple vista. Entón, se o tomate vai a facer como unha especie de alfombra todo ao seu arredor cas raíces, xa me diredes vós como pode facer unha cebola para crecer ao lado dun tomate. É inviable, é imposible, porque a cebola, o que necesitamos que creza da cebola é o bulbo de abaixo. Entón, a cebola non vai a ter como expandir ben o bulbo e vai a quedar raquítica, porque o tomate vai a ter sempre máis forza que a cebola, a non ser que, bueno, a ver, que a cebola medre moitísimo máis rápido que o tomate e despois, pero que non é o caso. Se plantas as tres cousas á xunta, o que vai a ir máis grande ao principio pode ser a cebola, pero depois o tomate vai a levar a deganar e non vai a deixar crecer ben a cebola. Segunda cousa, a lechuga. Por que non recomendo nunca, e porque me parece que nada, cero patatero, que é contraproducente plantar lechugas debaixo dos tomates? Porque a lechuga, en canto ao da raíz do tomate, non tería ese problema que as raíces. Non iban a loitar tanto polo espacio, porque a lechuga sí que pode facer unha raíz, pero a raíz da lechuga, se vos fijades, cando arrancades unha lechuga, a raíz da lechuga é moi pequeniña, non expande as raíces, só saca un tallo redondo, cara abaixo, así pode ser, un tallo redondo e gordiño, e o que fai é sacar moitas raíces das pequeniñas, das que son as que absorben a auga, os nutrientes da terra. Pero a raíz gorda non vai a luchar ca do tomate. Pero, que pasa co tomate? O tomate é unha planta que cada ano peor, porque non sei se é que xa veñen con peste, se este tempo non hai quen o aguante e tal. Antes os tomates se aguantaban todo o verán sin botarlle nada, agora non. Que pasa cos tomates? Que son unha planta que teñen moita peste, que collen moitas enfermedades, que os hai que coidar moito, o sea, hai que ter moi en conta. Pódenche coller tanto bichería, e tes que usar un insecticida,
Ou non, podes usar tamén algo caseiro, non? Pois unha mezcla de allo macerado con pimenta que pique ben e así, e botarlle o tomate. Pero tamén pode ser que queiras ou que teñas a costumbre de botarlle insecticida, porque o que ten o teu tomate ao mellor, pois, acabache ca planta, non? Ou acabache cos tomates. E tamén despois, a sabedes, hongos, colle moitísimos hongos, o sea, que o tomate hai no que estar tratando continuamente. Bueno, saberedes que o que se trata o tomate, aínda que o chamen ecolóxico, é con cobre, é o mellor para tratar o tomate, non? Cobre ou azufre. Pero tanto nun caso como noutro, por moi ecológico que sexa, sempre hai que ter un período de esperar antes de colleitar o fruto de mínimo, eu non sei, mínimo, por dicirvos un día, mínimo 7 ou 8 días. Pero incluso hai cobres que hai que esperar 15 días. 10, 12, 15 días, depende do fabricante, non? Pero ti aos 10 días ou aos 12, xa lle tes que volver a botar o cobre. O sea, que é como unha cousa continua ao largo da vida do tomate. Entón, que vai a pasar cas lechugas que tes debaixo dos tomates? Van a estar impregnadas de cobre, totalmente. Vas a comer, en vez de unha lechuga sana, é mellor que a compres no supermercado que vai a ter menos químico que se a plantas debaixo da túa planta de tomate e tes que tratar o teu tomate con produtos químicos. Químicos refiaron ao cobre, que todos sabemos que ou caldo boldolés ou así, que o venden por ecológico, pero aínda sendo ecológico hai que esperar uns días antes de consumir. Por iso eu non recomendo para nada esa asociación de cultivos. Malísima, malísima, do peor que pode facer. E o que me preguntaba ela, agora vou a ler outra vez os mensajes, tardei moito en acabar de contestar esta pregunta, pero a mí o que me gusta poñer entre os tomates, por exemplo, é prixel, albahaca, tajetes, clavelitos, sabes, clavelitos deste clavel chino, clavel de poeta, calquer tipo de flor ou aromática que atraia polinizadores e máis comedores de bichería, non? Que poden ser, pois, as crisopas, as mariquitas, as mariposas, ou, non sei, escarabajo soldado. Hai un montón de bichos que se van a sentir atraídos polo colorido das plantas e polo aroma das plantas. Entón, para min, o mellor para poñer entre tomate e tomate é unha planta de prixel ou de albahaca, ou tajetes, intercalando, aquí un tajete, aquí prixel, aquí albahaca, tamén estaría genial. Para min é o mellor. O tomate, canto menos cousas teña arredor, mellor. Pero, bueno, unha plantiña de prixel non lle vai a facer mal ningún, vai a atraer moita bichería boa, e ese prixel non tes nin por que consumilo, quero dicir, prixel é tan barato e dáse tan ben que podes plantar uns tomates solo para beneficio de estar ali cos tomates e despois, se queres consumir prixel, plántalo á parte. Pódelo plantar entre as lechugas, por exemplo, no talliño das lechugas. Aí vou a ler agora as vosas preguntas. A ver, vou aquí arriba. Dende a Moedo, as suculentas tamén se poden botar ese lixiviado ou se estiven pola túa terra. Celi Extramundo. Mira, as suculentas non tens que botarlle nada. De nada. Si teñen sustrato, poden vivir nese mismo sustrato polo menos, non sei, pero 8 anos. Sin exagerarche nada. Dígocho porque eu teño tido suculentas en troncos así de pequeniños, acabárselle incluso a terra do paso dos anos e a suculenta non vai a sufrir por falta de nutrientes. E o lixiviado non lle deberías de botar nunca as suculentas. Vou explicar o porqué. A suculenta, como sabedes, hoxe fun a Padrón e tamén tuve que comprar suculentas, pois non sei onde as puxen. Teño as fora. Pero tuvenas que volver a comprar, pero porque eran moi bonitas e esas non as tiña, entón tuve que comprar, tuve que vir con elas. Bueno, as suculentas, calquera tipo de suculenta, hai nas que teñen ao mellor o crecimento un pouquichiño máis rápido que outras, pero normalmente a vida dunha suculenta ou dun cactus é
lenta, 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 o sea que vai crecendo moi pouquiño a pouco, incluso cando as condicións non lle son moi favorables, queda quieta e podes ter unha suculenta deste mesmo tamaño durante anos e anos e non pasa nada, está ben, está sana, as suculentas non teñen que crecer siquera. E que pasa? Que como teñen un crecimento tan lento, elas raíces teñen, o sea, absorben a agua cando lle fai falta e todo o demais. Pero como teñen un crecimento tan lento, se ti lle botas nutrientes, non van a saber que facer con eles. Elas van a absorber, porque é no sitio no que viven, e se queren tomar agua, van a tomar a agua que lle pusestes aí. Pero vai a ser un exceso de nutrientes, van a morrer, van a empezar a pudrir por culpa dun exceso de nutrientes. Entón, as suculentas é que para fertilizar unha suculenta pode botar na mesma terra, non sei, eu teño tido macetas, sabedes que eu teño, o sea, mosaicos de suculentas en macetas e en troncos, se non o sabedes, xa vos lo dixo eu, non de agora, eu levo toda a miña vida enamorada das suculentas, e teño tido algunha maceta con un mosaico tremendo de suculentas anos e anos sin botarlle nada máis que agua cando me acorda. O sea, a suculenta non se pode abonar, non é necesario. Eu xa sei que hai a vender abonos para suculentas e cactus, non lle fan falta, créedeme, non lle fan falta ninguna, porque eu teño as miñas sanas, preciosas, e teño as por miles, reproduxo-as continuamente teño, a ver, algunha ao mellor mórreme, por desconocemento ou por falta de non mirar para ela, pero a min dánseme ben, o sea, que conocer un pouco. Fertilizar nas fertilixín nunca na miña vida. Así que ca terriña que lle puxestes á suculenta xa lle chega. Vale, vamos a outra preguntiña por aquí. Estou contigo, o tomate mellor soiño, claro que si, Xavier. Bueno, soiño ou eso, con prixel, con albahaca, porque ademais o prixel e a albahaca van a atraer mariposas, vanlle a encantar, as mariquitas tamén, pero non tanto. As crixopas gustalle moito tamén, tanto a albahaca como o prixel. Pero incluso o cheiro da albahaca, que é fuertísimo no verán, e máis do prixel, vai a espantar un pouquiño, vai a axudar a espantar algúns insectos indeseados nas tomateiras. Non hai insectos que lle vayan a facer tanto daño, pero sí que hai tipos de polilla, como unhas mariposiñas castañas que van a poñer os ovos no tomate e que depois sí que podemos ter problemas. Entón, eso. Dinos Nieves, eu as cebolas solas, os tomates tamén, a lechuga non quero botarlle nada de sulfatos. É que a lechuga non necesita sulfatos, porque ademais ten unha vida corta, ou sea, unha lechuga podela plantar, se lle vai ben, en 2 meses podes empezar a colleitar lechuga. E unha cousa que vos quero contar así aquí, en Petit Comité, agora que non nos escoita ninguén. Cantos somos? 98 personas e 81 me gustas. Así que idelle dando me gusta, que vos estou vigilando. Qui va contestar? O das lechugas. Que as lechugas, se son de ollo, desas que son serradiñas como un repolo, non. Esa, cando está o repolo feito, tela que arrancar para plantar outra. Pero a lechuga que é aberta, que só bota follas, aínda que a teñades grande, non tendes por que quitala. Podedeslle cortar solo as follas de abaixo. O sea, cantas follas vos fan falta para a ensalada? Non, quero dicir, este é un truco tamén para poder aforrar espacio. E máis a xente que me dicides que tendes as vosas plantacións en macetas, nunha terraza, porque non tendes unha horta, non? E tendo horta tamén, porque non hai necesidade de agotar tanto a terra. Plantades 3 lechugas, unha que sea oscura, outra que é así como verde, que tamén é como roja, outra que sea folla de roble, e outra verde, pero desas que son así de abrir, e cando queirades facer unha ensalada, quitades as folliñas por abaixo, as que vos fagan falta, de cada lechuga. E a lechuga deixadela quedar. E non hai por que arrancar a lechuga porque teñades que facer unha ensalada. O que tendes que facer é quitar as follas
que necesitedes para ese día. E lechuga sempre, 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 sempre vai a seguir botando follas do centro, o sea, cando vaiades coller as follas de abaixo están grandes. Quero dicir que non tendes por que arrancar unha lechuga para facer unha ensalada. Con quitarlle as follas, xa está. A ver, miña avoa, dinos María Dolores Piñeiro, plantaba as lechugas arredor das cebolas. Bueno, eso sí, e dos pimentos, pero de arredor os tomates solos, moi ben, pareceme genial. Eu dos pimentos incluso non, porque o pimento tapa bastante. O pimento, a planta dos pimentos, faise grande, o sea, cando é pequena non, pero cando se fai grande é demasiada sombra, non deixa abaixo moito espacio para tal, quedaría a lechuga un pouquiño oprimida. Pero bueno, pola parte de adiante dos pimentos ou así, se é unha fila moi larga ou así, unha fila de lechugas, ao lado dos pimentos, genial, moi ben, moi ben. Tua abuela sabía moi ben, porque sabía da experiencia, sabes? Eu tamén sei da experiencia, claro. Me tengo que ir a trabajar, logo te veo, veña Rosa, biquiño. Pepe e M, papá e mamá, Nusca, merquei máis suculentas e cactus, que queres? Estamos por 42 euros. Pero cantas trouxestes, Dios mío, ou eran destas de coleccionista? Eu quero velas, A mí sempre me presta ver suculentas. Así que eu uso non gastín eses cactus, pero bueno, trouxen así desas que son máis pequeniñas, que non a tiña, pero eu non teño presa porque medren, o sea, sí que teño comprado algunha así grande de dicir como pode existir unha cousa tan bonita e teño a que ter para a casa. Entón sí, pero grandes é moi raro que eu compre. Compro as pequenas e non teño presa que medren. Ademais, esta semana teño pensado facervos... Mira, vou a dicir en alto e vou a dicir agora que son máis de 100 personas aquí e así comprométome. Fago como un compromisos adquiridos. Teño vos que facer 2 vídeos esta semana, vídeos dos grandes, dos de poñer no canal, porque hasta ahora non me estaba poñendo por culpa de que chovía tanto que, de verdade, hasta nin ganas, sabes, iba a horta correndo, pero para facer os meus traballos non me daba a vida para poñerme a gravar ou así co teléfono, que é un enjorro, porque se chove non está... Pero bueno, é que esta semana vamos a facer 2 vídeos. Un deles, como germinar o boniato, que agora que xa empeza o calor e que xa deixou de chover, estamos no tempo de poñer a germinar os boniatos, e como poñelos a barbar, e como plantalos. Eu xa teño preparado un boniato germinado, teño un boniato sin germinar dos que jardín o ano pasado para vos explicar paso a paso como facelo, como poñelo, as diferentes maneiras que tendes de poñelo para sacarlle os fillos, ese vai a ser, é como plantalos, porque pasa o mismo de sempre. As plantas, cando están germinadas, son tan pequeniñas que parece que nos presta xuntalas moito, é un tremendo error. Porque necesita moito espacio. Entón, esta semana, un dos vídeos vai a ser dos boniatos. E o segundo dos vídeos vai a ser precisamente sobre suculentas. E voulas a plantar en digamos, unha maceta, que non é maceta, moi especial, que eu xa levo anos plantando en esa cousa, pero quero vos explicar como facelo para que vos o podades facer tamén, que está ao alcance de calquera. E quedan super bonitas, xa fai moitos anos que non fago desas cousas tan bonitas e quero facelas esta semana. Eses van a ser o meu traballo desta semana, aparte de ir á horta e traballar como unha leona, porque están as hortas pedindo auxilio, pedindo socorro, por culpa de que como choveu tanto non se puderon facer traballos que hai que facer. Outro que teño que facer tamén é da poda dos pimentos, porque non sei se me viste desta semana, fun á tele ao programa o viernes. Ai, fai calor, pero esta cousa, mira, de erva luisa, diola, que rica está.
Bueno, pois eso. Fun ao programa e levin un pemento dos cativos que tiño eu na horta para explicar como hai que podalos para darlle como un empuje de vitalidade, porque é verdad que as hortas están como frenadas, están reprimidas, porque choveu tanto, o que lle explicaba ao principio a Aldara, que choveu tanto, tanto, que a terra está lavada. Os pimentos e os tomates son solanáceas que necesitan esas horas de sol que non tuveron tampouco, entón a planta está mustias, pequenas, bueno, eu teño os tomates grandes, pero, bueno, non ten que ver, eu entendo e sei que moitísima xente ten preocupación porque os seus tomates non salen da misa amén, porque ten os pimentos como cando os plantou e pudo os haber plantado fai 3 meses, sei, non? E ten os tomates cas follas amarillas. Levantad a man os que tendes os pimentos así de pequenos como os plantastedes, cas follas amarillas e con manchiñas castañas medio aquela que parece que non sale. Tendes que ser moita xente, porque moita xente pregúntame por privado, entón, pois, nada, vamos a bloquear a este fufu, que está parvo, entón, listo. Listo, a ver, non me contestaste a mi pregunta, vale. Cal é a pregunta, Emilia? Non me contestaste a mi pregunta e necesito saber lo de las cebolletas. Vamos ás cebolletas en rojo, Emilia. A ver se te encontro. Emilia, vasme ter que volver a facer a pregunta das cebolletas porque tens que disculpar, pero non a vin. Escribeu moitísima xente. Emilia, a ver, tenemos cebolletas en el invernadero. ¿Cómo tienen que estar para recoger? Es la primera vez que las tenemos en el invernadero y no sabemos si tenemos que esperar a que sequen las hojas. Gracias. Vale, perfecto. Emilia, vamos alá ca túa pregunta, que ademais pareceme... Nusca, a erva luisa é o mismo que a citronela? Non, a citronela é outra cousa aparte, aínda que resenden parecido, non, erva luisa é erva luisa, citronela é citronela. E despois hai outra que se chama malva dolor, que tamén é moi parecida á citronela, pero non o é. A citronela ten como unha flor violeta pequeniña, a erva luisa, a flor da erva luisa é blanca, é totalmente diferente, nada que ver. Pero vou a contestar a Emilia. As cebolletas, unha que é rarísimo que en este tempo teñas cebolletas. Por que xo digo? Porque as cebolletas suelen ser de principios de primavera, o sea, plántanse no inverno, ou, bueno, tamén pode ser na primavera, pero é raro que aínda as teñas agora. As cebolletas están para coller, ti plantas a cebolleta, cando a cebolleta empeza a salir da terra para fora, porque o bulbo sale para arriba, con rayiñas características verdes, daste conta que as cebolletas teñen como unha rayiña verde clariña, son blancas, bueno, hai cebolleta roja tamén, hai na color rosa, hai na violeta, hai na blanca, de todo, depende das cebolletas que plantaras ti, dame igual, pero bueno, a normal é a blanca, que ten esa veta como verde clariña. Tan pronto como a cebolleta empeza a salir da terra para fora, ti xa podes empezar a consumir. E, ademais, a cebolleta non é algo que podas gardar como a outra cebola durante un ano, nin enrestrar, porque non é ese tipo de cultivo. Entón, ti cando plantes cebolletas, que está genial, a min encántame, xa podes empezar a comelas cando che dé a gana, o sea, aínda que sea pequeniña como un ovo, xa podes empezar a comela. E a característica da cebolleta é que tamén se lle poden comer os filamentos de arriba, o sea, as follas, cando están verdes, claro. Eu non sei en que punto tes ti xa as cebolletas, porque me parece moi tarde para ter aínda agora cebolletas na terra, pero xa as podes arrancar seguro. O sea, a cebolleta pódela empezar a consumir cando queiras, ou a plantala dali a un mes, se queres, xa podes empezar a consumir. Mira, teño aquí un peladillo. Se a cebolleta ten este tamaño e non tes cebola na casa, empeza a comer, porque xa está no seu, o sea, xa se pode comer. E comese toda, de arriba a baixo. Incluso se lle poden comer as raíces, se son tiernas, que eu entendo que se ti tes cebolletas en este tempo, están un pouco xa, non sei, avelladas. Cando as plantastes? Dios, que ben cheira este peladillo. Pois, eso, que a cebolleta podela empezar a comer cando queiras. E non é como a outra cebola, a cebola normal, ou calquera outro cebolo que plantas agora, non? Para recoller.
a finales de agosto, esas son as cebolas que van a aguantar todo o inverno e todo o ano. Esas cebolas sí que hai que esperar a que lle seque a parte de arriba, porque senón o bulbo corremos o riesgo de que se nos pudra, de que non nos aguante moitos meses como queremos que aguante, non? Entón, a cebola que plantamos cando plantedes, podes plantar en marzo, en abril, en maio, esa recóllese a finales de agosto, o sea, antes de que empecen a vir as chuvias fuertes. Deixase secar e cando está a parte de arriba ben seca, podes enrestrala, non? Se queres, ou quitarlla, dependendo xa como ti queires guardar as cebolas. Pero a cebolleta non ten o mesmo trato. A cebolleta é para comer, é como se fora para comer unha cebolla tierna. E cómese casi como unha masán. Pódela comer como unha masán. Por que? Porque non ten ese ácido fuerte. É como máis suave. A cebolleta é distinto. E a ver, é verdad que se deixa secar a cebolleta, tamén a podes guardar uns meses, pero pouco, porque logo grela, non aguanta como a outra. Vamos allá con outra preguntiña. Mira, levantaron a man todas as que teñen os pimentos e chuchurríos. Ese fufú, só mandín eu, o fufú só mandín eu a tomar viento. Ahora xa aprendín como se fai. Yo soy una que tiene los pimientos como hace 2 meses, claro. No han crecido ni un pimiento. A mí me importa un pimiento que tus pimientos no hayan crecido. Sí que me importa. Mira, Ana Belén é toda Celia, Goretti, Luís, María del Carmen, Celi de Estramundo, María Dolores, todas as que levantades a man, facede o que dixen antes. Vou non repetir un pouquiño así máis rápido. Saludos, Javier, desde Barcelona. Saludos. Vou non repetir por si entrastedes no directo despois de que o dixera ou marchastedes ou así. Facede unha especie de té sin cantar a agua, collede humus de miñoca. Hei de facer eu vídeo, cando fago de podar os pimentos, 3 vídeos teño que facer esta semana, prometido, eu cando prometo teño que facer, moito teño que traballar esta semana. Collede humus de lombriz, botade no caldeiro con agua, remexede, e iso que vamos a conseguir é que todos os nutrientes e todo o que é fertilizante que está aí vai a pasar a agua, e con eso regamos os pimentos para darlle un plus de vitalidade que a necesitan, porque agora vai a empezar a quentar o soliño, pero ao ser unha solanácea, as solanáceas son plantas que necesitan nutrientes en máis cantidad, digamos, que outro tipo de plantas. Bueno, hai máis tamén, pero bueno, os pimentos, os tomates, as berenjenas e as curcubitáceas, o sea, calabacíns, pepinos, sandías, melóns, esas cousas necesitan moito fertilizante. De feito, habería que fertilizalos ao largo da súa vida 3 ou 4 veces, pero en este caso, un plus de vitalidade rápida e como máis inmediata é aportarlo con agua. Se non tendes humus de lombriz, calquera outro tipo de fertilizante que vos teñades, sea seco, sea líquido, quero dicir, tamén pode ser, por exemplo, compost. Que tendes compost na vosa composteira, pois ese compost metedelo nun capacho, canto, hai no de explicar no vídeo, pero bueno, non sei, pois 4 puñados grandes así de compost nun capacho con agua, non sei, pois 20 litros ou así, remexedes e con eso regades. Iso vai a aportar máis rápido os nutrientes, non? Como máis inmediatos. Dinos, Luís, saludos desde Argentina, hola, Daniel. A citronela é boa para espantar os mosquitos. Hai moitas plantas que son para espantar os mosquitos, pero son de mentira, porque a citronela, eu teño tamén na horta, pero os mosquitos tamén estou así seguido, o sea, tes que coller a citronela e frotala nos brazos, porque se a tes ali plantada na horta, tampouco non é que vai a facer nada. Pero bueno, deso falarei cando fale das plantas aromáticas. Ai, Dios mío, que me estou acalorando. Podías facer un vídeo que a receta da bica, vale, pero este mes vámonos a dedicar á horta moitísimo, que teño moita cousa que facer e que vos enseñar. Luís, dinos, boas, este ano plantei os allos por primeira vez, despois de capalos, canto tempo suelen tardar en estar listos para recoller? Capalos, que fixestes? Arrancasteslle o tallo floral, dis?
me imagino que será iso, porque, non sei, soname así un pouco raro, entón, Luís, casi prefiero que me expliques que foi o de capalos. O allo tarda moitísimo en estar, moitísimo, estou che dicindo 7, 8, 9 meses en estar listo para coller. Moitas veces confundímonos en que xa están secos e o que fixo foi darlle unha peste que se chama rolla, que a rolla é moi característica porque seca os bulbos, da igual que sean allos, cebolas, gladiolos, jacintos, todo tipo de plantas que nasan de bulbo, dame igual que sea unha flor ornamental, como pode ser un gladiolo, ou unha planta comestible, como pode ser unha cebola ou un allo. A rolla é un polvillo amarillo, pode ser máis fácil reconocible porque ten un montón ou menos reconocible ser só unhas manchiñas amarillas que vai secando a planta. Eso seca por completo a planta. Entón, nós pensamos, xa teño os allos para apañar e non os tens, o sea, collestes unhas cabezas de allos así de pequeniñas, pero porque non acabaron de desarrollar por culpa de haber collido esa peste que se chama rolla. Hai que telo moi en conta, hai que ter eso en conta. E o de capalos eu non sei, pero hai moita xente que o que fai é doblarlle as follas. Non ten sentido, o sea, non... que me preguntaba? Canto tempo tardan en estar? Normalmente collense a finales, mira, que se plantan en outubro, noviembre, diciembre, e hasta finales de agosto ou septiembre non se recollen, O sea, é unha plantación que pode botar 9 meses na terra, ben, sin problemas. Así que, a ver, cando os plantastes, botalle a conta. Regar los pimientos, los míos tienen exceso de humedad, lo que necesitan es ya el calor. Depende de como sea a túa terra. Claro, non regar los pimientos, depende de como sea a terra, porque hai terras que sí, que aguantan moita humedad porque son moi limosas, fan como barro, entón aguantan moita humedad, neste caso claro que sí. Eu teño que empezar a regar, por qué? Porque a miña terra, que teño nos bancales, é moi porosa, porque eu quero que sexa así, porque é moito máis fácil para unha planta crecer en un entorno libre, poroso, que poda expandir ben as raíces. Eu quero que sexa así, entón, nos meus bancales teño que empezar xa a regar. E máis, co vento que fixo estes días, que fixo un vento tremendo e seca todo. Darnos a receta da bica. Sí, eina de poñer, porque xa me pide moita xente. Mas é fácil, non é máis que un bizcocho, pero feito con as características un pouco de tal, e por riba o azúcar a canela para facer a costra, que é o característico da bica, é a costra e manteca, que ten que levar manteca, que non vale con aceite, nin con mantequilla, nin con outra grasa. Pero, bueno, sí que farei a bica. Nos conte na feira da Semana Verde, había allos negros, nunca os vira. O allo negro non é máis que un allo normal que foi madurado de unha determinada maneira, porque así os nutrientes fan outro tipo de beneficios no corpo. A mí non me gusta nada, Entón, só teño visto tamén, agora parece que se non comes allo negro que non eres ninguén, pero a min non me gusta. A min o allo gústame crudo, é do rojo, do blanco, o allo elefante, que é o que teño eu, que ainda non se apañen, claro, evidentemente. Mira que quixen ir á Semana Verde, quixen ir a Silleda, pero, doume moita rabia porque me dixeron que antes ibas e tiñas aquí maquinaria, aquí animales, ali exhibicións, ali puestos para comprar cousas e así, e agora sei que lle dedicaron 2 días a cada cousa. Entón, eu quería que fora... Bueno, a ver, non fun, este ano non fun. Sinalis, si, equivocaste. Máis tarde, non sei o que é este. Vale, non sei. Más preguntas, a ver. Hoy hice la receta de las chulas de calabaza, todo un éxito. Muchas gracias, Mónica, aquí están riquísimos, que é unha pasada. Ademais, que se fan tan rápido, e vounos a facer tamén esta semana, porque teño ali a miña calabaza máis bonita, que aínda non plantín as calabazas, porque tiña a terra encharcada de agua, non podía plantalas. Entón,
Vou a abrir a calabaza e esta semana tamén tocan chulas cremas de calabaza, salteados con calabaza e todo con calabaza. Nuska, muchas gracias por tu consejo de hervir la cáscara de huevo molida para la falta de calcio en los tomates. ¡Funcionó! ¡Ah, qué guai! Me funcionó con los tomates, con las manchas negras. ¡Ah, qué guai! Os frutos que están salindo ahora están ben lojo. ¡Ah, qué guai! Como me alegro. Pero xa sabes, espacio Cris. Para o ano, o polvillo botámoslo xa na terra para que o vayan adquirindo xa os tomates. Incluso xa o podes botar porque o calcio da cáscara de ovos é moi difícil de asimilar polas plantas porque tarda moito en descompoñerse. Aínda que o botemos en polvo, nós non o vemos. Aínda non acaba de degradarse, costalle moito aos descompoñedores da terra descompoñer a cáscara de ovo para transformalo en carbonato cálcico que sea asumible polas plantas. Entón, tan pronto como levantes os tomates, non sei, en outubro, en noviembre, en diciembre, xa lle podes botar, aportarlle o calcio, porque lle leva tempo descompoñerse. E así para o ano xa non terás ese problema. Pareceme genial. Moitísimas gracias por vir a dicilo, Espacio Cris. Gracias, alégrame moitísimo. Sinalis, gracias, de nada. Bien, bien. En YouTube tiene muchas, todas ricas. Ah, sí, teño recetas, claro, aquí no meu canal de YouTube. Eu tampouco plantei aínda a calabaza. É que aínda, claro, dependendo como sexa o voso clima, pero aquí no norte de España a tempo bastante este mes. Pero a tempo bastante. De feito, as que quedaron por ali na leira do ano pasado ou que pudreu algún ou así, están empezando a nacer elas solas. Pero esas non as quero, que non sei que clase é bonas a plantar. Plantadas que a mí me gustan, a calabaza cacahuete, a que teño aí tipo ruperta, que é moi chula e riquísima. Bueno, as que me gustan a min. Que máis? A ver. No, eu fun a Silleda onte, había de todo. En serio, maquinaria, suculentas, comida. Rea, eu se vim pola túa terra. Bueno, pois nada, pois que dime sin ir a Silleda porque creo que xa acabou hoxe. Vaya, pois tiña pensado ir, e ao final non fun. Bueno, onte fixemos o champán de Sabujeira, eu tamén o teño aí a fermentar, porque, como, a ver, normalmente só tiría xa embotellado, que, por certo, a todas as que estades aquí agora son desnovas no meu canal, por favor, suscribídevos, cando acabe o directo, ide e suscribídevos, porque máis do 80% da xente que mira os meus vídeos non está suscrita. Non costa nada, quero dicir, é totalmente gratuito que vos suscribades ao meu canal e a min vai me axudar moito, porque o canal ten que ser lucrativo e eficiente para YouTube, porque senón, e para min tamén, claro, porque senón isto non funciona. Non me gustaría nada ter que pechar o canal. Entón, non costa nada suscribirse, vos suscribidevos, ides a mirar os vídeos igualmente, se activades unha campaniña que hai, vamos a avisar cando eu subo un vídeo, non tendes que estar pendientes. Nunca ha subido un vídeo sin darvos máis a lata, solo como se fora un mensaje, por se o queredes ir a ver, sabes? E non tendes que estar xa pendientes. Entón, para esta xente que empezades agora no meu canal, teño unha receta de champán de Sabujeiro que é que iso hai que probalo, é que é unha cousa riquísima, que se fai con unha flor de un arbusto, arboleda, que é o sauco, sabujeiro, vieiteiro, chámase de moitísimas maneiras. Hola, Nuska, nas patacas saleu un escarabajo verde, sabes que é? Serán zapateiros, porque estamos no tempo de ter zapateiros en toda a horta, non só nas patatas, en calquera planta, incluso nas aromáticas, nos repolos, pode estar en calquera sitio. É como rectangular atrás, fai como se fora así un triángulo atrás, mide como 1 centímetro, verde clariño, que se o aplastas cheira moi mal. Poden ser zapateiros. Non é que lle vayan a facer tampouco moito mal, que non che van a acabar cas patatas, pero, bueno, se podes quitalos, genial. Bueno, si nos cabía de todo en Silleda. Ai, que pena. Bueno, pois a min dixéronme mal. Yo ya me suscribí. Muchísimas gracias, Ivette Fuentes. Muchísimas gracias.
Dime, Carla, yo puedes hablar en inglés e non podes entenderte. Pois se non me podes entender, podes pasar a outros vídeos que falen en inglés. Carla, que lle vamos a facer, Dios mío? Non che vou a falar en inglés, estou falando en gallego. Ola, gracias a ti fixen o calcio cas cáscaras dos ovos, agora estou pensando polo vídeo das suculentas. Estás esperando, vale. Vídeos de suculentas no meu canal, hai uns cuantos, de como as fixen para plantar na horta, e incluso de como as puxen en poño en troncos e así, tamén, pero, bueno, este é especial, vai ser outro, pero, bueno, se queres ver algúns vídeos de suculentas a intemperie, aí tamén che podo enseñar como se fan, que xa teño vídeos, do canal de YouTube. A ver, eu tamén comparto os vídeos, que gacho dúas amigas moi ben, moitísimas gracias, Nieves. Compartir os vídeos tamén me axuda moito, así que moitas gracias. Anuska, que fago cos vermes da verdura? Botolle un insecticida? No, por favor. Ou hai algún remedio casero? Sí que hai. O mellor remedio para quitar os vermes... Mira, nunha verdura vas a ter como moito 2 vermes en cada repolo ou 3. Vai e quítallos, se che dá asco ou se che dá grima, compra unha pinza de depilar que as hai así de grandes e ca pinza de depilar, cóllelo e quítalo, apartas as folliñas así do medio e velo, o sea, que é moi fácil de ver os bichos da verdura. Bueno, non se me ocurriría a min nunca botarlle nada a unha verdura porque teña bichos, porque son visibles. Os problemas son os hongos que podan ter os calabacíns, o oidio, eu iso teñolle pánico porque destroza as plantas todas, ou mildio nos tomates, nas patatas, ou tamén a botritis ou brotitis, que chama moita xente brotitis e botritis, que parece que é difícil de pronunciar. Na viña, nas fresas, os hongos son malos eu a eses teñolle medo, pero os bichos que se ven, non hai problema ningún, baste un día, en 20 minutos, quitaste-os todos, ou moitos repolos tes, ou non, mellor quítallos a man. Hola, Francisca, desde Alicante. Que tal está o tempo por Alicante? Seco, con moito vento. Alba, dinos, é moi pequeno redondo e non é zapateiro. Pequeno e redondo. A ver, moi pequeno redondo, non é zapateiro, é máis pequeno que unha formiga. Na verdura? Dixésteme na verdura, Alba. Alba, teslle que sacar unha foto boa, porque cando me mandan algunhas fotos tan borrosas, digo, Dios mío, porque como quer que vexe un que hai aí? Non son capaz de axudarche, Alba. Tesmo que enseñar, porque ao mellor reconoso así que che podo axudar. Sácalle unha foto boa e mándama ao Facebook, por exemplo, porque aquí non che deixa mandala, pero en Facebook ou en Instagram, mándame a foto, porfa, quero ver o bicho, porque senón non che podo axudar, é imposible. Non me fajo a idea de cal bicho pode ser. E ao mellor vexo e digo, isto é tal cousa, así, botalle aquí, alá, e xa está, sabes? Pero teño que velo. Ola, eu fixen o chapán fai un mes. Xa fixestes hai un mes. É que aquí choveu tanto que non... Casi non ten jas, claro, Mónica, é que foi eso, mira, é que cho iba a dicir, é que choveu tanto que eu non pude facelo. Mira, no meu vídeo de como facer o champán de sabujeiro, penso que dixo varias veces que hai que esperar polo menos 3 días desde a última vez que choveu. Por qué? Por qué? Porque se chove moito, as flores están abertas, non? E a chuvia lava as flores. Sí que van a ter como uns microorganismos que son levaduras, todo o mundo ten levaduras en todo, aquí hai nas ahora mesmo microorganismos, levaduras, na nosa piel, hainos por todo, pero as flores que si están lavadas, caeulle o polen, caeulle a mitade, están lavadas e non che van a fermentar. Entón, Mónica, eso foi o que pasou. Pero, bueno, de todos os xeitos, non desistas, non o tires. O sea, se ten un mes pechado, ti mira que a botella estea ben cerrada, pero se non che criou gas, posiblemente non che fermentou. Pero non che fermentou por culpa de que collestes as flores ao mellor húmedas. Ou lavástelas ao mellor, porque eu no vídeo xa digo, non as lavedes. Non se poden lavar. Xa o fermento se lava todo, sacúdense así un pouquiño e listo. Pero necesitan todo o polen canto teñen e necesitan que as flores abran con sol.
e que teñan sol, porque se chove, pois non fermenta tan ben. De que país eres? De que estaban hablando? Estamos hablando, Santiago Ruiz. De que país eres tú, Santiago? Me gustaría saberlo, para non reconocer o idioma no que estou falando. Non é portugués, é galego. De que país eres? De que está... Outra vez, Santiago. Bueno, pois nada, repite. Estamos en Galicia. Eu fíxeno e teño nas botellas a escuras, a ver que sae. Vaiche salir. De vez en cando, María, xa sabes, vai no comprobar. Si ves que si abres a botella e fai moito, deixalle salir o gas, porque o primeiro, a ver, moito gas non porque senón pode romper a botella, porque concentra moitísimo, se a botella non é boa. O problema é que as botellas agora fan de un cristal tan fino que pode romper. Entón, deixalle salir algún gas, José Luís, dinos, Nusca, vinte na galega e cando ibas a contar como facer para que as patacas non lle saíran os gomos, non che deron tempo para explicar. Podes contar como é? Como se fai? A ver, cando iba, deixame volver a ler, cando iba a contar como facer para que as patacas, os boniatos, le vin os boniatos, para que non lle saíran os gomos. Non che deron... Ou a pataca do aire. Pois non sei. José Luís, volveme a dicir de que patacas falín, porque eu, a mellor, mira, estando en directo, claro, o directo poste nervioso, a mellor empezo a falar dunha cousa e non sei, é que non sei moi ben que iba a dicir. A que patacas? Boniatos, patatas do aire, ou como é? Xa sei, José Luís, agora doume de conta, porque estaba falando, claro, falaba dos boniatos, pero os boniatos ou as patatas, da igual que compramos no supermercado ou en calquera tienda, quero dicir, what is fermento? Levaduras que hacen que algo fermente. Es que en castellano tamén es fermento. Levaduras que hacen que las masas hinchen. Eso es un fermento. Pues por eso non lo vi. Bueno, voulle contestar a José Luís, que estaba falando de que as patacas, se as compramos no supermercado, posiblemente non nos gomen, non germinen, non nos boten o gomo que queremos para plantalas. Por que? Porque cando hai xente, hai países nos que non está prohibido un tipo de polvos que se lle bota ás patatas para inhibir o seu desarrollo. O sea, para que cando unha patata a colleitan, a recollen, en vez de que enjome en 2 meses, bote sin jomar ao mellor 7 ou 8 meses ou 9 ou 10 ou inhiben por completo o seu estado madurativo. O sea, que a patata, boniato, patata do aire, botan eses químicos que son como uns polvos inhibidores de crecimento que fan que non siga madurando. Se non sigue madurando, o que fai a patata é que non bota os gomos. Entón, moitas veces compramos as patatas e non nos nacen. Co boniato pode nos pasar o mismo, porque os boniatos, a produción que hai aquí en España, dame igual en Francia, en Portugal, aí pois as normativas de consumo son máis ou menos as mismas, pero ás veces veñen de países nas que a maneira de, o sea, as normas non son as mismas e permítenlle botar ese tipo de químicos, non? Entón as patatas, boniatos, patata do aire ou o que sexa, non van a germinar, non nos valen para plantar, non valen para facer semente. Por que? Porque se veñen de outros países, igual teñen eso, e non nos germinan. Eu penso que era iso que quería dicir na televisión. E dime, Alba, Nusca, aquí os pimentos en Moncero están saindo os pimentos e están as plantas peladas aínda, claro. Non dan medrado e teñen pinchas negras. Moito frío. Saenlle as follas que estaban manchadas porque bicho non. Pero, mira, Alba, por moito que che doia, cando unha planta é demasiado chiquitina, as plantas
teñen máis ou menos unha etapa de crecemento, non? Un pimento, pois, ten como 7 meses ou 8 meses de vida, non? De vitalidade, digamos, pois, un repolo, pois, 5 meses, ou hai repolos que son de 3 meses. Bueno, pero se a planta ve que fai demasiado frío e que non vai a ser capaz a crecer, a planta inteligentemente o único que quere é reproducirse e perpetuar a súa especie. Entón, a planta así de pequeniña o que vai a facer é botar flores para poder botar fruto, porque é o que quere sobrevivir sobre todo. Entón, cando unha planta queda así tan pequeniña por culpa do tempo como tuvemos este ano aquí, que é un tempo demasiado frío, demasiado chuvioso, é moi, moi, moi oscuro, o sea, con nubes completamente tapados os cielos e non... Teñome que marchar xa. E non lle dou o sol, entón non lle deixou crecer. A planta vai empezar a botar esas flores e eses frutos e vai a dar a vida completamente por 2 pimentos que ten, ou 3, entendes, Alba? Porque dalle igual, é o que quera botar algunhas sementes. Entón, por moito que nos doia, os pimentos e os tomates que están así agora chiquitíns, incluso as berenjenas ou os calabacíns que están demasiado pequenos, temos que quitar todo o fruto para que a planta, agora que empezou a quentar o soliño, vai a empezar a claros, emplee toda a súa energía en crecer, en desarrollar o seu tallo, follas novas e tal. É que non emplea a súa energía en facer crecer un par de pimentiños que botou a prove, pequeniños, chiquitíns, porque van a quedar así de pequenos e a planta tamén che vai a quedar así de pequena. Así que o mellor que podemos facer, por moito que nos doia, é quitarlle ese fruto, porque así a planta vai a ser capaz de desarrollar. E en 10 ou 15 días, esa planta xa é o doble de grande e xa vai a ter tamén flores, frutos e todo. É necesario facerlo. Vamos a quitarlle os frutos, vamos a quitar, a podar os pimentos, que xa vos hei de enseñar esta semana no vídeo como facelo ben. Bueno, como facelo ben, como o fago eu, e despois vos poñede en tablas o vosso criterio e facede según a vosa consciencia vos dicte tamén, vale? Con un pouquiño de sentido común. Veña, Milagros, un biquiño, eu tamén marcho, non te preocupes, que sí. Os que teñen que ir, sí que eu tamén xa me teño que ir. E iso é, así damoslle unha vitalidade nova ás plantas, porque senón non lle vai a dar lugar a poder vivir. Sabedes que pasa? Estou toda contenta porque cumprín uns comederos novos para os jurrións e non me viñan a comer, non sabían como ir a comer a eses novos comederos. E vexo que agora teño os jurrións aí na ventana a comer. Ai, que ben, que contenta estou. Vale, pois nada, veña, síntome, os meus pimentos están crecendo, e quitei as flores moi ben, os pimentos como dixeches. Saberás, Mónica, que en 10 días máis eses pimentos están preciosos. Boas noites, soy nueva en la suscripción gracias a mi hermana Luisa. Gracias, Luisa, e gracias, somos pichifláuticos. Me encanta tu nombre. Me presta a escucharte desde Asturias, pois pichifláutica. Encántame o teu nombre, encantada de terche aquí no meu canal, de que te suscribiras. Gracias por darlle ao me gusta, que xa vexo que máis ou menos doulle todo o mundo ao me gusta, iso é moi importante para min. Que rápido paso o tempo contigo, pero iso levamos aquí unha hora e pico. Pero nada, aquí estaremos outra vez domingo que ven, a pie del cañón, para responder as vosas preguntas. De verdade, mira, eu xa sei que hai moita xente que me fixo preguntas e que non as vin, e que non dou afeito a contestar. Pero se é importante, buscádeme en Facebook como Nusca Chousa ou en Instagram, Nusca Chousa. Preguntádeme por ali, que non teño problema en responder. E nada, marcho, que teño... María Luisa Castrillo, te pillé! Pichifláutica, hermana, que guai, hermanita, aquí estamos as dúas irmás, encantada de vervos aquí. Bueno, moi boa noite, Aldar, Aldariña, tamén un bico moi grande. María Luisa chegounos tarde, moi boa semana, como nos di Luís.
Moi boa semana a todo o mundo, vémonos nas redes sociales e vémonos esta semana que o prometido é deuda aquí no meu canal con 3 vídeos que teño que facer, teño que traballar moitísimo, Dios mío, non me vai a dar a vida. Veña, bicos, portádevos ben, coidádevos e sede feliz.